3.000 muertos desaparecidos. Y como cada 17 de agosto, los nacionalistas galegos lembramos a Alexandre Bóveda. Alexandre Bóveda, que o temos na memoria, por suposto, e no corazón tamén. E de alguna maneira, lembrando, tamén o facemos revivir, ¿no? Nun momento como que estamos a viver, as ideas de Alexandre Bóveda teñen plena actualidade. Dende logo, sigue sendo necesario loitar pola democracia, pola soberanía nacional para Galiza, pola autonomía fiscal que tanto reivindicaba Bóveda, en definitiva, buscar unha saída a esta situación tremenda para a maioría social, que ten que pasar por maior capacidade de autogoverno, por capacidade de decisión de Galicia frente a Bruselas e Madrid, como elemento imprescindible, ¿no? E por outro lado, nun día como este tamén comentar que sigue sin haber unha solución para a estafa das participacións preferentes, que basta xa de tomaduras de pelo, que os gobernos o que teñen é que procurar unha solución política para este tema e que, polo tanto, os estafados das preferentes teñen dereito, absoluto dereito, a contar ou volver a ter o que é legítimamente deles, cos seus cartos. E todo o demais é darlle voltas, perder o tempo e engañar a xente. Por lo tanto, solución política dunha vez por todas para os estafados. Bóveda foi un dos impulsores da Caixa de Pontevedra. Que diría agora? Como está? Pois quedaría seguramente abrallado, non? Porque mediante el impulsou un modelo, vamos a decir, de entidade financiera que tiña, home, as súas ventaxas e os seus defectos, pero en calquer caso era un modelo que, como sabedes, nós seguiríamos a defender en este momento, un modelo que, máis alá das dificultades financieras deste momento, está desaparecendo por decisión da gran banca, do Fondo Monetario Internacional, que quere eliminar unha forma de, en fin, de entidade financiera que eles non lles interesa, non? Polo tanto, estou seguro que Bóveda hoxe, como tamén di o Bloque Nacionalista Galego, estaría apostando pola banca pública galega frente a este intento de levar o negocio financiero a poucas mans, a tres mans, a esa mega concentración bancaria que, de logo, para Galiza vai a ser absolutamente negativo, ¿no? Bóveda defendería seguramente o modelo de Caixa, defendería a banca pública galega, ¿no?